A visita realizada ao Hospital da Barbanza, na que o titular de Sanidade estivo acompañado pola delegada territorial da Xunta, Belén do Campo, e polos xerentes do Servizo Galego de Saúde e da Área Sanitaria de Santiago Barbanza, Xosé Ramón Parada e Ángel Facio, respectivamente, serviu para facer balance dos múltiples investimentos realizados ata a data neste centro hospitalario, que permitiron a renovación da climatización, o heliporto ou a ampliación das áreas de urxencia e os espazos de consultas, entre outras, pero non só infraestructuras. Apostamos tamén por os recursos humanos, con un concurso de méritos, 13 prazas neste hospital, de que a día de hoxe están cobertas 7, a ver se próximamente podes cubrirse o resto. Tamén anunciou de cara ao vindeiro ano da creación do novo hospital de día oncolóxico, para el unha prioridade. A nosa aposta vai ir principalmente por o que é un novo hospital de día oncolóxico, creo que é moi importante, porque acerca o que é o cuidado oncolóxico aos pacientes da área e, por outro lado, descongestiona o que é o Hospital Clínico de Santiago, que ten moita demanda de asistencia oncolóxica. Segundo el, dende a Xunta traballan tamén na creación dunha unidade de críticos e se avaliará a posibilidade de dispor dunha ambulancia de soporte vital avanzado. Tamén queremos avanzar en o que é unha nova unidade de críticos e, por último, tamén evaluar a posibilidade de que terá que unha ambulancia de soporte vital avanzado, que creemos que a comarca o merece.